Chamo-me Nadia, son de Melide, criei-me alí, son de orixe marroquí por parte de pai, son músico, toco violín e produzo neste proxecto. Presentámonos con un proxecto de captación de son. Vamos a estar traballando con percusións para facer unha librería, recollendo timbres tanto das percusións tradicionais de Galicia como experimentando un pouco, adentrándonos en sonoridades do Magreb, porque me resulta interesante a mí personalmente. Por outro lado, queremos traducir esa práctica en facer un repertorio de percusións concretamente para o álbum no que estou traballando durante este ano, que é un proxecto personal que se chama Nanu. Pois as residencias Mariñán están sendo moi útiles, a verdade, porque nos permiten empregar material que de normal non temos acceso. Estamos traballando con micros moi chulos, que nos permiten conseguir unha calidade sonora que de outra maneira non poderíamos. E logo tamén ter un espacio para poder estar dedicadas exclusivamente a gravar, a estar concentradas nesto, pois está sendo moi útil e permítenos conseguir moita máis calidade da que poderíamos simplemente cos nosos recursos. Realmente non nos coñecía previamente, pero cando investiguei vin que moitas compas de gremio pasaran por aquí. Presentámonos a través da Deputación da Coruña. É unha cousa que se leva facendo xa tempo e todos os anos salen as convocatorias abertas. Nós somos un proxecto super emerxente e deronnos esta oportunidade, co cal é moi interesante esta iniciativa da Deputación. O proceso para presentarse é a través da Deputación, a plataforma creo que se chama Subtel. Hai que presentar a documentación que che piden, danche unhos modelos donde tes que describir o teu proxecto. Nos fixémolo chuli, así maquetámolo bonito, pero sobre todo é importante que teña información e que respondas as preguntas que eles che fan e as áreas que son de interese para saber se entra dentro do que interesa para este tipo de, para estas residencias. Despois o importante, firma electrónica e pouco máis.